concello quere agradecervos a todas as persoas que estades aquí a vosa presenza e moi en especial a Saleta Goi, a viúva de Manuel, que nos acompaña e a que lle agradecemos que teña feito a súa presencia neste acto que é máis menos que un intento de pôr sobre a escena unha obra baixo o punto de vista extraordinaria por moitos motivos. E o principal motivo é que se presta a moitas interpretacións dentro dunha determinada dirección. Unha obra para nenos, para nenas, para adolescentes, para mozos e mozas e para público xa moito máis entrado. A obra vai acompañada de unha música original, non copiada de ninguén, e a que el, o pianista Andrés Pazo, que é profesor do Conservatorio de Ferrol, puxo en partitura e vai executar agora coa valencia de seguimos un papel que ten uns textos da propia obra que ao final, dirixidos polo noso mestre, os vamos cantar todos. Nada máis, muchísimas gracias.
me ponevo quel de Carvalho. Tu non ti dixeras. Presumina. Insultasme. Non tengo respeto. A mí, que son unha señora falla de Carvalho. Non che falta nada. Non sei se son esa trapallera. Este que me tiras de xente. Cala, amén, que tes grande. Río que te me ordentes ese xeito de serra. Atrévete a busorna. Rispondimi. O che ci preguntò? Sì, signora Giulia. Así que le legaste esa folla de Carvalho. Abusas de que es una espina pedidora. A pobre folla de Carvalho. Non te con que defenderse. E ti... Eu, señora Suiza. Caras. Eu son una suiza. Tanto, a que fala? De dices? Sí, señora Suiza. Despois, de recolheres ferozmente a infeliz folla de Carvalho, ainda desa cabra dura, que se me volvería de replicarme. Eu me replicar? Non é. E logo, que está a replicar a mí, que son a suiza? Ainda veras. Estou perdendo a paciencia. E non me cabreques, como me cabreques. E che de dar Carvalho. Eu non fixe nada. Estou muda, E ainda te atreves a mentir diante de mí. Malicada, lerpeira, asasina. Que me lle perdón, señora Suiza. Agora, unha se trégola, a que desperdida. Eu vos humilde, que sería mesmo diante da xustiza, obras con torta nariza, dicindo que é inocente. ¡Qué bonito! ¡Mozo de un escarpito! ¡Ese plan competente! ¡Para ejemplo de toda City! ¡Qué bonito! ¡Mozo de un escarpito! ¡Ese plan para ejemplo de toda City! Antes de mandarte para la cadea, pagarás as atrocidades que cometeches. Te mandas un todo ao alcalde para que che dea unhas leccións de cidadanía. A ver se sacamos algún trocito de cita, cousa que diga.
Señor, salve sea la paz. Amén. Amén. Aleluya. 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 Ay de mí, que son perdidiña. Le buscaré a Paranuxano. Aquí detrás de esta reja, de estos perros, iremos rezando poco a poco, muchándome, sin esperanza ahorita de llegar do sol. Espiña de toxo, espiniña de toxo, berenguela, berenguela. Que me chama? Son eu, o espírito do monte que veño por ti. Non me recoñeces? Claro que te recomiendo, mas como poderei fuxir? Teño poder para iso e para moito máis. Para iso eu son un espírito. E non dará comigo? Non teñas medo. Os teus perseguidores nada poderán facer, nin contra ti, nin contra mí. Fora do asfalto, eles non son ninguén. Non te fíes. Teño todo medido, espiado, retratado, catastrado, contabilizado, apuntado nos libros. Eu levarei a bouza máis perdida, o monte máis rodoso. Ali terás por compañeiras as nubes que pasan, os animais, ceires, os aires, puros e vagamundos. Ali serás libre.
vou pedir a vosa colaboración. Entón, o lado da dereita vades a cantar Espina de Toro. Vale? Pois tomar como isto.
se vai entregar a nosa estrela da Norica. Desperta si estás durmiendo de ese sueño tan profundo que a tu puerta